Permítanme que saúde, antes de nada, a todas as persoas da comarca do Barbanza, de Rianxo, Boiro, a Pobra do Caramiñal e Ribeira, que hoxe acudiron a este Parlamento. E hoxe traemos, dende o BNG, de novo, aquí unha iniciativa sobre a grave, parece que incluso imparável, empeoramento da atención primaria na nosa comarca. Na comarca do Barbanza, señorías, a foto en branco e negro é a seguinte. No Centro de Saúde de Ribeira, dun total de 14 facultativos, están operativos a día de hoxe, ou a día de onte, se queren, que foi cando repasei os datos cos centros, están, como digo, no Centro de Ribeira de 14 facultativos, están operativos 8. Hai un total en este momento de 4 baixas sen cubrir, 2, por certo, de longa duración e 2 persoas de vacacións. Estamos a falar dun centro cun cupo de máis de 20.000 persoas que, insisto, neste momento ten 8 facultativos dispoñíveis. A isto temos que engadir a ausencia de 3 persoas do persoal de enfermería e dunha das 2 matronas. Neste caso, a axenda da matrona que falta está a ser cuberta en parte pola que quedou, pero todo o que non sexa embarazo non se está a atender. Sobre o Centro de Ribeira, este Parlamento xa aprobou unánimemente unha iniciativa do BNG hai ano e medio, en febreiro do ano 2021. Tamén era relativa á falta de persoal e, como en tantas outras ocasións, pois o Partido Popular limitouse daquela a votar a favor, pero nunca máis se soubo, non? No consultorio de Palmeira, que é parroquia tamén pertencente a Ribeira, é un consultorio periférico, van para 2 meses sen o único médico do que dispón o consultorio. Estamos a falar dun total de máis de 1.100 pacientes que nestes momentos están a ser atendidos e atendidas algúns días cun médico desprazado dende o Centro de Saúde de Ribeira, onde, repito, están con 6 médicos menos dos que lles corresponde. Dicen que están a ser atendidos os pacientes ou os usuarios do Centro de Palmeira, pero en realidade quería decir que están a ser mal atendidos, como se ve claramente por todos estes datos que acabo de dar, e ademais pola ausencia tamén durante días da única enfermeira do centro. A estes números e a toda esta foto en blanco e negro da atención primaria na nosa comarca, temos que engadir que a insuficiencia cronificada tamén de especialistas en pediatría para toda a poboación infantil que hai que atender. Temos que engadir as baixas e ausencias do persoal de enfermería que tampouco se cubren. Nalgúns casos xa o dixen con baixas moi longas. E temos que engadir un número de persoal de servicios xerais totalmente insuficiente. Como poderán entender, entón, as consecuencias desta desfeita están sendo agora mesmo devastadoras, tanto para os poucos profesionais que teñen que facerse cargo de axendas intermináveis, inasumíveis, como para os propios usuarios da sanidade que teñen que agardar días para seren atendidos e sin saber nunca que número da lotería lles vai tocar. Que médico lles os vai atender, vou rematando, señora presidenta, se é o mismo que a última vez ou xa é outro distinto. Continúo na seguinte quenda. A Xunta de Galicia, os seus deberes, tenos cumplidos. Outra cousa é o problema que temos. O problema que temos que non é un problema que atinxa solamente a nosa comunidade. Supoño que todos leemos a prensa e todos vemos os problemas que hai en todo España. Non hai médicos, señorías. Dito isto, o tempo acaba poñendo a cada un no seu lugar e case sempre lle vai dando razón a quen a ten vindo a ter, non? En o que se refire ao consultorio de Palmeira, ten escrito un médico de familia que actualmente tamén está de baixa, polo que ata que non se reincorpore vais a manter unha atención médica só en parte do horario de mañá para atención completa de enfermería e
completa. Miren, para empezar, por unha cuestión que non é menor, que é moi importante, para que vexan in situ, acabase de producir ahora mesmo, as incoherencias e os argumentos que lle valen para unha cousa e non lle valen para outra. Acabos de dar vostede mesmo que o COVID foi unha excusa e evidentemente acabamos de comprobar que para vostedes sigue sendo unha excusa. Ben, e logo está, efectivamente, o outro mantra do Partido Popular, que hoxe xa sabíamos que non nos íbamos a librar del. Non hai médicos, non. Porque, miren, os médicos e as médicas fórmanse neste país e, unha vez que se acaban de formar, desintégranse, esfúmanse. Por iso non hai médicos. Pero, efectivamente, é un argumento que se cae polo seu propio peso. Sabe por qué? Porque, mire, levan máis dunha década, xa llo dixen antes, 13 anos, señor amigo, Partido Popular, facendo políticas precisamente para que os médicos que se formaron aquí, que pagamos cos impostos dos galegos e as galegas, non se queden aquí. Hai máis de 10 anos que o goberno galego sabe perfectamente cantos médicos a medio e a longo prazo se iban a xubilar. Sabíase perfectamente cantos se forman e sábese agora, verdad, despois do recorte máis grande da historia no Estado español da sanidade, que foi o feito polo goberno de Mariano Rajoy, sábese que estamos en estas circunstancias. Entón, non hai médicos, sí, hainos, porque, mire, ainda lle vou a dar outro dato. 2/3, señor amigo, dos médicos que acaban de rematar agora mesmo, no mes de maio, o MIR nesta área sanitaria, optaron pola atención primaria só 2. Entón, onde están os outros? Médicos hainos, pero eses médicos, como calquera profesional, queren, como a todo mundo, unhas condicións laborais que efectivamente cubran un traballo que verdadeiramente se está convertindo en impagável, porque o traballo que está a facer agora mesmo o personal da sanidade pública, cubrindo cupos, como dixen antes, absolutamente inasumíveis para ninguén, durante temporadas longuísimas, efectivamente, eso non é fácil de facer por ninguén. Pero, en todo caso, cando vostedes teñan a ben cubrir esas 6 prazas a maiores que anuncian, resulta que ainda teremos un déficit de médicos e de médicas na comarca de 8 facultativos, señor amigo. Quero dicir que non é para presumir. Entón, vamos a ver, a señora amigo do Partido Popular o que me pide é dos 5 puntos que ten a iniciativa, se non lle entendí mal, vostedes estarían dispostas a votar a favor o primeiro, o segundo e o quinto, non? Ou entendín mal? E a non apoiar o terceiro e o cuarto. É así, señor amigo? Ben, pois, claro, quero remarcar aquí que o terceiro, que non están vostedes dispostas a apoiar, é precisamente o de reabrir de inmediato os centros de Taragoña e Cabo de Cruz. E digo aquí no terceiro punto, é levar a cabo urxentemente a sustitución do único facultativo que hai en Palmeira. A isto o Partido Popular vai a votar en contra. Pois, señor amigo, eu non lle podo aceptar esta votación por puntos. Gracias, señora presidenta. Gracias, señor.